Defensa, defensa e máis defensa. Esa foi unha das facetas que levaron o Río Natura Mombús a conseguir a vitoria fronte ao CAI de Zaragoza por 77 puntos a 69. A intimidación de Dani Miller e de Maxi Cliva reflicten o traballo do grupo neste apartado e a gran estrategia táctica do adestrador Moncho Fernández. Penso que estivemos ben en moitas cousas, non? O que puxemos na balanza foi donde queríamos que eles nos puderan facer dano ou non, non? Intentamos parar ese xogo interior que tanto temíamos, non? E creo que por aí estivemos bastante ben, non? O Obradoiro estivo ben atrás e agás no terceiro cuarto en ataque soubo ler en cada momento as defensas do CAI para anotar. No primeiro, Alberto Corbacho marcou o camiño a seguir. Corbacho machacou a Aromaño con tres triplas para dar as primeiras vantaxes no marcador. 23-16 foi o resultado do primeiro parcial. No segundo, surdeu a figura de Adam Wacinski. O polaco asinou neste tempo 10 puntos para levar o encontro intermedio cunha cómoda diferencia de 9 puntos, 42-33. Tralo paso pola caseta, o Obradoiro sufrío. Landry, Dixon Robinson e Yellowback comandaron a un CAI que conseguiu voltear o resultado. Todo se decidiu nos derradeiros 4 minutos, e aí Maxi Cliva e Nankivill resultaron decisivos cos seus acertos. O Obradoiro sumaba un gran triunfo, o 12º da temporada. De Raúl López, o presidente do Río Natura Mombús, presenciou o terceiro triunfo consecutivo dos seus. E tralo triunfo, detallazo dun dos capitáns de Rafa Luz co seu presidente. Luz escribiu este chío adicándolle a victoria ao presidente do Obradoiro. Unha victoria, por certo, moi importante ante CAI Zaragoza, moi traballada e con accións espectaculares. Vexan este mate de Triguero a pase de Corbacho. Foi elixido, sen dúbida, a segunda mellor xogada da xornada. E no terceiro lugar aparece este tapón de Dani Miller. O americano maltrato balón contra o Taboeiro. Outro tapón de biblioteca foi este de Maxi Cliver e tamén a Kevin Leash. O alemán non foi o de Fuenlabrada, pero estivo especialmente intenso na defensa e no ataque anotou 9 puntos. O palco seleccionador alemán non perdeu detalle. Cris, que se lleva unha boa inversión? Vamos a ver, non lo sé. O Río Natura dominou boa parte do encontro. O descanso teña unha vantaxe de 9 puntos, pero no reinicio todo mudou por dúas circunstancias. A melloría do CAI e as decisións do trío arbitral que enfastiaron a Corbacho. O Balear mesmo recibiu unha técnica. No último cuarto, Obradoiro apertou os dentes e mantivo o pulso nos momentos decisivos. Tito Nankivill aturou a dor e os nervos e pechou o encontro con esta tripla clave. Pero o nome do partido é polaco, Adam Baczynski. Logrou 4 triplas para un total de 21 puntos e 23 de valoración. Foi quizáis o seu mellor partido desde que chegou a Santiago. A súa actuación resultou decisiva neste 12º triunfo da temporada, que lle permite aos galegos mirar o play-off de esguello. Of course, couple last games showed that we can win with everybody, and we will try to do it every single game. At the end, we're gonna see if we got a chance for the playoffs or not. But ao final, todos querían unha foto co polaco. Quito Nankivill anotou só 8 puntos contra o CAI, pero decidiu o partido. Nos últimos 90 segundos corrió Natura Mombús un arriba, anotou de xeito consecutivo, de 2, de 3 e dendo tiro libre, para pechar a 12ª victoria dos composteláns.